relación das infraestructuras de telecomunicacións realizou o Consello Económico e Social de Galicia, xa que o proxecto de lei non establece a posta en marcha e execución das infraestructuras de telecomunicacións de Galiza nun tempo determinado que garanta a propia efectividade da lei, xa que o único que se compromete no artigo no seu articulado é que en canto os prazos para o acceso aos servicios de telecomunicacións no interior das vivendas de nova construcción se establecerá regulamentariamente o momento da súa exigibilidade, que é tanto como non decir nada. Non queda establecida competencia efectiva en infraestructuras, non esclarecendo nada nin o articulado da lei nin o título 1. Non se recolle o compromiso coa consolidación de emprego de calidade. Na exposición de motivos recóllese: o obxecto fundamental desta iniciativa é trazar o rumbo que permita maximizar o potencial económico e social da TIC, e continúa, proporcionando á cidadanía unha mellor calidade de vida que se manifesta nunha mellor atención sanitaria, en solucións de transporte máis seguras e eficientes, un ambiente máis limpo, novas oportunidades en materia de medios de comunicación e un acceso máis fácil aos servicios públicos e aos contidos culturais. Ninguna súa referencia como objetivo da lei a creación de emprego estable, cualificado e de calidade. Se han apartado o segundo da exposición de motivos, falase das oportunidades que ofrece a sociedade da información, onde se fai unha leve referencia a novas posibilidades en materia de educación ou emprego, pero non hai máis aposta que esa. Tampouco se recolle no articulado do artigo número 2, dedicado a finalidade e objetivos da lei, a creación de emprego, e moito menos de calidade. Claro que tampouco hai mención na relación de oportunidades das tecnologías da comunicación, a formación profesional especializada, nin a súa importancia na creación de emprego no ámbito da investigación. Garante máis os dereitos das compañías empresariais do sector que os dos usuarios e usuarias. Non establece que será o garante destes últimos. A lei indica como unha finalidade fomentar a competitividade baseada no coñecemento. Para a Alternativa Galega de Esquerda, a tecnoloxía e o acceso á información non son útiles únicamente como un elemento de competitividade empresarial. É importante noutros aspectos da vida, como é o cultural e as relacións persoais, as que a lei parece non dar importancia. Os prezos que aboarán as persoas usuarias das redes públicas de comunicacións de titularidade autonómica, di a lei, serán prezos de mercado, sen prexuicio das excepcións recollidas no marco normativo xeral en materia de comunicacións. Debe ser o objetivo fundamental desta lei garantir o acceso de toda a poboación a estas tecnoloxías como ferramentas útiles tanto no ámbito persoal como empresarial, polo que os prezos deberían estar suxeitos a unha tarifa social en función da capacidade económica dos usuarios e usuarias. Doutro xeito, o acceso ás tecnoloxías da comunicación será delimitado por as condicións económicas das persoas, deixando fora do acceso ás mesmas a poboación máis desfavorecida, afondando na descohesión social. A necesidade de execución de infraestructuras de telecomunicacións e redes públicas de comunicacións electrónicas determinarase logo de consulta pública aos asientes interesados, sin indicar na lei quen son ditos asientes. Non se indica se a cidadanía, empresas e administracións públicas atópase entre eses asientes interesados. Do contrario, os intereses e necesidades dos mesmos non se verán recoñecidos na lei. Por outra banda, tanto na exposición de motivos como no seu articulado, a lei fala da necesidade de fomentar as infraestructuras nas áreas máis afastadas dos centros urbanos, fuxindo da mención directa do medio rural. O desenvolvo rural de Galicia é fundamental para a economía, para a sociedade e para a demografía, polo que o compromiso co seu desenvolvemento tecnolóxico en materia de comunicacións debe quedar claramente plasmado, pois non todo rural está afastado do centro urbano nas nosas vilas. Ou que distancia entende a Xunta que é suficiente para estar afastado? 2 km, 10, 50, cal é a distancia que se vai aplicar con este criterio?
En canto a composición do Consello Asesor para as Telecomunicacións e Desenvolvemento Digital de Galicia, a lei di que establecerase regulamentariamente, procurando, ademais non di establecendo, sino procurando a representación das institucións, sectores profesionais, organizacións sindicais, empresariais e persoas usuarias relacionadas cos servicios e as tecnoloxías da información e da comunicación. O entender de ADE debería garantir expresamente a participación das universidades públicas, motores fundamentais da investigación e do desenrolo sostible. No referente á protección das persoas usuarias e consumidores, o organismo autonómico competente debería garantir as medidas precisas e oportunas para que os operadores non podan secuestrar, impedir ou dificultar a recepción ou difusión de información, salvo por resolución judicial motivada. Non se entenden as medidas a adoptar en materia de saúde pública. Así, por exemplo, di a lei que as entidades públicas instrumentais de Galicia poderán exixir aos operadores a utilización compartida do dominio público ou a propiedade privada en que se van a establecer as redes públicas de comunicacións electrónicas e o uso compartido dos elementos de redes e recursos asociados. Que quere decir poderán exixir? O farán algunhas sí e outras non? Cuns operadores sí e con outros non? Compartir medios, elementos, redes debe de ser do obrigado cumplimiento para respectar que non poden ponderar, como di a lei, a protección do territorio, dos recursos naturais e do ámbito paisaxístico. Ademais, debería priorizar os aspectos relacionados coa súa repercusión social sobre a económica. Ademais, en todo o texto da lei non se menciona ni unha soa vez a protección do patrimonio natural, paisaxístico, etnolóxico e cultural de Galicia. O uso das maiores tecnoloxías disponibles que sexen respetuosas co ambiente, especialmente aquelas que sexen eficientes desde un punto de vista energético, queda limitado a na medida do posible. E preguntámonos, cando non é posible empregar tecnoloxía respetuosa co medio ambiente e eficiente? En canto a planificación e ordenación territorial das telecomunicacións en Galiza, non se recolle nada respecto ao patrimonio natural, paisaxístico e cultural e que favorezca a cohesión territorial e social de Galiza. Fala a lei que o Consello da Xunta ditará as normas necesarias para que as solucións técnicas dos proxectos de execución de infraestructuras de telecomunicacións e redes públicas de comunicacións electrónicas minimicen o seu impacto sobre a contorna, a paisaxe, o ambiente e o patrimonio cultural. O impacto sobre o patrimonio do pobo galego non se pode minimizar, débese evitar. Por outra banda, o Goberno parece facer renuncia á súa propia capacidade legislativa, non incluindo a legislación autonómica e local en materia de telecomunicacións, en materia medioambiental, ordenación do territorio e do patrimonio. Favorece intereses empresariais por riba dos sociais e da protección da saúde pública, autorizando os titulares das infraestructuras de telecomunicacións a incorporar as melloras tecnolóxicas disponibles que contribúan a minimizar o impacto ambiental e visual sempre que sexa posible. Para rematar, como unha lei pode decir no seu articulado que non será exixible o informe sobre o tipo de instalacións e infraestructuras que consideraba necesario un pouco antes, outra vez priman os intereses das empresas sobre as sociedades para garantir os dereitos dos usuarios, da poboación en xeral e a protección do medio ambiente, o patrimonio galego e a saúde pública, a Axencia de Modernización Tecnolóxica terá a obriga de emitir o citado informe nun plazo de 2 meses e entenderase desfavorable no caso de que non o fagan. Non favorable, como di o texto da lei. Para rematar, na nosa emenda á totalidade, decimos que Galiza non é unha rexión, Galiza é unha nación dentro do Estado español. E parece que o Partido Popular ten problemas para recoñecelo,
incluso parece ter interese en ocultarlo. Así, no derradeiro parágrafo do apartado segundo da exposición de motivos, di e exixe a participación de todos os asientes interesados a nivel local, regional, nacional e comunitario, recuperando unha terminoloxía preconstitucional para referirse ao territorio galego e ao seu estatus dentro do Estado español como no mundo. Así, ao longo do texto, esquece facer referencia á legislación de ámbito galego, como a Lei 5/2011 de 30 de setembro do Patrimonio da Comunidade Autónoma de Galiza. Por todas estas razóns, Alternativa Galega de Esquerda rexeita na súa totalidade este proxecto de lei por non garantir o acceso ás TICs de toda a poboación en igualdade de condicións, favorecendo o acceso ás mismas das persoas con menos recursos económicos. Non recoñece a necesidade do medio rural como específica do territorio galego no acceso ás tecnoloxías da información e comunicación. Non establece prazos para o acceso aos servizos, nin siquiera nos centros públicos, nin sanitarios, nin de formación. E prima, fundamentalmente, os intereses empresariais sobre os intereses sociais e ambientais, renunciando, ademais, o reconocimento do estatus de Galiza como nación dentro do Estado español e renuncia á aplicación das súas propias leis autonómicas. Moitas gracias. Moitas gracias.